lene che gli sta essendo lene come non sa lembranza, nube un feo ognimo, corazón de Galicia do mundo. Nunca entenderei un Isaac fora un universo solitario como centro de mesa no que chantar as nosas bandeiras. Como aquela tricolor que presidía o acto de Palas de Rei, aquel verano en un encontro de Radeiro con Isaac, unha chea de xente, un mangado cordial ao redor da lembranza de Cabilo Díaz Baliño e Sixto Aguirre, e por favor, non esquezamos ese estudante Cristo Cadáver a beira do corpo do pintor, pai de Isaac e Ferrolán tan alto cado lustre da cidade ilustrada. E con Isaac, en Madrid, con Fermín Bouza Brey, cando fora noso herói do Día das Letras, e Dionisio Gamayo era fervente erudita, e Isaac, el Aulo Olmo, aquel xesto de bonomía dunha patria que se nos dai das mans, como unha enguía que esparase. E non, pola memoria de Isaac que se deu, que se foi desfacendo en memoria galega e universal. Este Isaac que volve hoxe a nós, aínda que nunca se fora, cabaleiro perenne contra dos xigantes e dos exércitos que han terminar derreténdose calo requeixo aquel baixo do elmo de Don Quixote. Porque Isaac era e seguirá sendo todo, porque nunca volverá a ser un ser tan irrepetible. E aínda así, con Isaac, saúde e